Moi bons días, hola, que tal? Saúdos de Álvaro Veiga, un prazer enorme estar de novo dende o Concello de Padrón facendo radio, é a segunda vez, xa estivemos aquí nun capítulo de máis frío, no capítulo do Nadal. Aquí poñemos o inicio, principiamos este tempo de radio, estaremos ata unha aproximadamente con un especial porque xa hoxe comezan a festa da Pascua de Padrón. Aquí teño nas miñas mans, para a xente que nos está vendo en Facebook, en YouTube, está aí a radio que se ve, pois o libro de Pascua, o libro onde ven pois a saúde do alcalde, concelleiros amigos e alcaldes, toda a programación, extensa programación e, por suposto, pois tamén aproveitando eses comercios de proximidade, entre eles Radio Líder, que tamén están presentes apoiando a Pascua de Padrón. Imos ter un montón de protagonistas, un montón de xente que irá discurrindo por estes micrófonos. Temos a Sala Garea nos estudios centrais, temos aquí a Ángela Mosquera tamén, a todo por aquí, agora mesmo detrás das cámaras. E tamén temos, pois xa os primeiros convidados. Imos falar dunha festa da Pascua, bueno, chegar a Padrón nestes días. Hai que decir que xa están todas as atraccións. Penso que superando a capitais e demais, o número de atraccións, o número de orquestras, o nivel da programación da festa da Pascua da nosa contorna, pois a verdade é que do mellorciño. Hai que empezar felicitando a todo o equipo do Concello, neste caso, pois o responsable de deportes, Luís Mariño. Moi bo día, benvido. Bos días a todos. Graciñas por deixarnos facer radio aquí, que nos gusta moito sair do noso estudio. Bueno, a ver, sempre está divertido, non? Facer o estudio exterior con xente pasando alrededor. Aquí vai pasar moita xente, Bueno, antes de nada, un apuntamento breve, rápido e importante. Accidente de gravidade que tivemos ás 7:30, 8 menos cuarto da mañá, vindo para aquí o viñemos pola P9, a altura da peaxe en Santiago de Compostela. Moitísima precaución. Estamos informando xa, de feito, na nosa página web e redes sociais deste feito. Un accidente entre un coche e ao menos un camión. Hai unha persoa ferida de gravidade. Pois que moitísima precaución a todos os que nos escoitan no volante. Bueno, dito isto, Luís, como responsable de deportes, o deporte tamén está moi presente dentro do capítulo de actividades. Un pode pensar nas actuacións lúdicas, na feira cabalar, pero o deporte en sí mesmo está moi presente na programación. Sí, temos unha extensa oferta de deportes na Pascua. Vai dende fútbol, tendo 3 torneos, un organizado polo Concello, 2 por clubes de aquí, o Escaramundi máis o Esclavitude, e despois carreras de ciclismo, carreras popular, que levan, bueno, teñen un montón de longevidade as edicións que foron facéndose. O Raíz Cabalar, que comeza mañán, por exemplo, tamén. O Campeonato de Axedrez, que tamén é un clásico da programación de deporte. É un pouco todo, así. Ao final, Padrón, aparte de ser festas, tamén é deporte e así vai ser. Por certo, son programacións, son eventos que de ano a ano xa forman parte desta iniciativa. Inténtase innovar un pouco dentro do terreno deportivo, incluído na festa da Pascua, ou non? No, son citas xa clásicas, sí, ¿no? Son clásicas. A verdade que está todo moi copado xa tampouco temos moitos días. É que non dá para máis. Claro, é que a verdade é que non dá para moito máis. Temos todos os días algún evento deportivo, incluso hai días que se xuntan 3 eventos deportivos no mismo día. Entón, non podemos meter moitos máis porque as infraestructuras son as que son, fan falta pabellón, fan falta, entón, ao final, pois é complicado. Bueno, pasan moitas cousas aquí, a feira dominical, bueno, pasan moitas cousas no día a día, pero estamos nas semanas grandes de Padrón. Sí, a verdade neses días de relevancia, de importancia, de maior responsabilidade, se cabe, aínda que durante todo o ano pois un traballa polo benestar dos cidadáns de Padrón, pero sí, notase un nerviosismo especial nesta Pascua. Sí, a verdade que sí, porque a final a Pascua é o espello digamos, dos padroneses, non? De que todo queres que este perfecto, que non sala nada mal, que o tempo axude, ainda que non podemos facer nada, pero sempre nos gusta que o tempo axude, porque o ano pasado, a verdade, que o tempo non axudou nada, pero bueno,
hai cousas que non se poden controlar. Pódese controlar todo, pero esto da chuvia, bueno, polo menos aquí na zona onde estamos, que non o dixen, pero estamos na zona de Macías o Namorado, nesta praza, restauración, comercio, agora mesmo pois, o están vendo nas imaxes, pois eso, o día a día de un concello desta envergadura, hai carpa. Sí, aquí polo menos se chova que chova. Sí, é verdade aquí. que sí. Pero bueno, aquí hai carpa, nesta zona. Bueno, o punto das atraccións tamén, que xa están... ¡Ay, que se nos calla aquí esto! ¡Ay, qué bien! Esto da para despois para un meme. Digo, que as atraccións xa están colocadas tamén. É unha das festas da nosa contorna, incluindo Santiago de Compostela, onde máis efervescencia hai das atraccións. Todas as atraccións queren estar aquí. Sí, é verdade que sí, o único que... O espacio que hai dá o espazo para... xa non dá tampouco para máis, non? Non dá para máis. Temos 30 atraccións, bueno, 31 atraccións. Ao final o espacio que hai máis solicitudes de xente que quere poñer, pero claro, pero que non temos máis espazo para poder poñer. Gustache a ti algunha especial ou xa pasaches de... Das atraccións? Bueno, son dos saltamontes. A mí os saltamontes gustame. Pasan os anos e ainda que vou cumprindo anos e siguen gustando, verdad que sí? Sabes a min que outro día, bueno, outro día non, o outro ano da Pascua que me estiven aí moi enganchado, a carreira dos camelos esta de... Sí. É un divertimento, as atraccións que forman parte... Bueno, están situadas no Espolón, están situadas onde está a Casa da Cultura e toda esa zona, no campo da feira, e nas inmediacións do campo de fútbol. Sí, detrás do campo de fútbol, pegado ao río e máis pegado á estrada. Bueno, pois falaremos coa Concelleira de Festexos, con Chus Campos, falaremos co alcalde tamén, xa no treito final, tamén convidamos o párroco, porque estamos metidos na Semana Santa. De aí a Pascua, Semana Santa, que ven moi ligada. Unha Semana Santa que tamén ten a súa programación propia. E que tamén utiliza os espazos públicos para as súas reivindicacións e para a súa festividade. Ou seja que, Padrón, no momento no que veñas, vas a topar xente, festa, troula e algún que outro concerto e actividade. Sí, é verdade que sí. Ao final, é o que decíamos, entre deporte, festexos, actividades religiosas, a verdade que é un programa moi completo. Seguramente que me saixe a resposta, pero cal é a actividade deste ano que máis ganas ten de que veña dentro da Pascua? Dentro da programación, algún concerto, algunha actividade, todas as de deportes? Todas as de deportes, evidentemente. Pero saindo das de deportes, tributo ao Canto Loco, Banda da Loba... O tributo ao Canto do Loco. Que xa sabía eu, non sei por qué, xa sabía eu que le tributo ao Canto Loco. Bueno, deportes, así, rapidamente, en que anda traballando o concelleiro? No día a día, máis alá de encher de deporte a festa da Pascua, cales son eses traballos que se están realizando? Pois, basicamente, fíxose unha importante inversión nos pabillóns, sobre todo nos campos de fútbol, que, de verdade, tiña unha falta de mantemento bastante importante. Estaban obsoletos un pouco, sobre todo o pabillón do Souto tamén tiña unha falta importante. Xa está concluída a obra do pabillón do Souto? Sí. Cambiouse a pista, mellorou a iluminación, ao final... Cousas que fan falta para un uso diario, a verdade, que o pabillón do Souto é o que está máis preto do centro, é o que máis actividade ten, tanto para meniños como para maiores, entón eu vía que aí facía falta unha inversión de envergadura para poder seguir facendo actividade. Hai infraestructuras suficientes? Aquela persoa, sobre todo as bases, que queiran participar, que queiran facer deporte en Padrón, pódeno facer? Estamos nunha situación de necesidade de crecemento? Como está a situación? A ver, crecer sempre queremos crecer. Eu teño en mente novos proxectos para poder levar a cabo. Espero poder executalos en esta legislatura. De infraestructuras, de novos campos, de novos pabillóns... Novas infraestructuras. Novas infraestructuras, digámoslo así. Vamos a desvelar todas. Vale. Novas infraestructuras, sí. Sí, a ver se somos capaces de levarlo a cabo e poder que disfrutar delas toda a ciudadanía e seguir mellorando. Se ben é certo que se pensamos en Padrón, precisamente a pregoeira está moi vinculado ao mundo do deporte e demais, vénsenos a cabeza o ciclismo. Hai que dicir que Cortizo pois forma parte. Hoxe falaremos co corresponsable da proba que se organiza dentro da Pascua de Padrón, o equipo de Cortizo que está en Francia agora mesmo competindo, que ten unhas bases moi potentes e que Padrón estivo no mundo
porque unha das probas dunha da proba raíña do ciclismo pasou por aquí. Eso é un revulsivo, non? Turístico, deportivo a todos os niveis. De todo, a ver, máis eu que son un ex-ciclista, a verdade, enamorado do ciclismo, como non, padronés, para mí foi unha experiencia, vamos, que a etapa da Volta a España foi increíble, a organización, sabes, falando que a organización decían que en ninguna etapa da Volta a España, mira que hubo etapas boas como Lagos de Covadonga, así que nunca tuvo tanta repercusión como a etapa de Padrón. A verdad que foi un gran evento, verdad. Repetiremos? Eu espero que sí. A verdad que a xente quedou moi animada e con ganas de poder... Foi espectacular, Sí. Foi espectacular, a verdade que, seguramente que viron imaxes ou pola tele en si mesmo, moita xente, unos 5.000, 6.000 persoas que se achegaron ata o complexo de Cortizo para vivilo e demais, moitísimas autoridades e moi bo ambiente. Que máis no tema de deportes? Aparte de infraestructuras, aparte de mimar e cuidar... Sí, facer actividades un pouco máis dinámicas que non se levaban facendo. Por exemplo, ano pasado fixemos unha carreira para meniños de obstáculos, actividades para estar na contorna de bicis eléctricas, para que todo o mundo poida acceder a facer unhas rutas en bicis, é dicir, según o nivel físico de cada un. Claro. Entón, intentando mellorar. Bueno, hai moita proba deportiva e de atletismo en Padrón, é verdade, Sí que hai. Temos 2 carreiras ao ano. Bueno, o ano pasado fixemos unha máis que foi a de final de ano, pero, bueno, xa non era competitiva, é dicir, era unha proba máis ben festiva, pero bueno, que hai 2 probas moi importantes, como é o 10K, que suele facerse en febreiro, e a carreira pedestre de Pascua, que ao final son probas moi relevantes a nivel galego. E, por certo, que está chegando tamén unha proba de boxeo agora para o día 18. O Benres Sí, o Benres Santo, sí. Pois xa, ese día. Tamén boxeo tamén. Sí, boxeo, sí. A verdade tamén que en Padrón temos de todo, tamén hai unha tradición, o club de boxeo ten máis de 25 anos de actividade con o seu presidente Sergio Seco, que a verdade que sempre axuda en todo, é unha persoa espectacular, a verdade. Pois o deporte está moi vivo, sobre todo o concelleiro, esas bases tamén hai que apoialas, non pode ninguén, se teña a idade que teña, que queira practicar deporte no seu día a día, bueno, penso que ten infraestructuras, ten andainas, ten camiñatas, pero tamén se quere militar ou se quere formar parte de un club, pois hai que arroupalo como se está a facer dentro do Concello de Padrón. Este ciclista bota de menos a bicicleta, colla de vez en cando... Sei que acolle de vez en cando porque vexo fotos, xa saben que as redes sociais son moi cotilla, e vexo que de vez en cando colle a bici. De vez en cando, estame empezando a tirar outra vez a sair, deixei aí, estuve un ano e medio prácticamente sen sair e agora estou comenzando outra vez. Gracias aí tamén que está Chus tirando por min, outra concelleira. Xa vexo que hai parella aí competitiva, que tal, pregunta entre vostede e máis eu, que tal, Chus, na bici, a concelleira? A verdade que moi ben. Sí? Sí, a verdade que moi ben. É unha rapaza deportista, entón eso notase. É verdade. O alcalde nos anima? De momento non, hai que intentar lialo pouco a pouco. Luís Mariño, responsable de deportes de Concello de Padrón, parabéns polo traballo, que transcurra todo ben a Pascua de Padrón e tamén, como non, esas múltiples actividades que nomeou, que son moitísimas en moitas disciplinas, cun montón de xente que vai formar parte e que vai formar o deporte. Pois vaise sentir dentro da Pascua de Padrón máis alá das actividades lúdicas, festivas e tamén, como digo, ese complemento da Semana Santa coas procesións e con actos litúrxicos que tamén se celebran nesta vila, neste concello. Luís, graciñas, algo máis que engadir? Aproveite que tengo o mrico diante agora mesmo. Nada, a ver, o único, invitar a toda a contorna que nos veña a visitar nestas festas e que disfrute tanto de eventos deportivos como de festexos cas orquestas e grupos ou eventos religiosos, cada un que disfrute do que... E de todo, cada un o que escolla o que queira. Por certo, outro día compartíamos o cartel das festas de Padrón, viralizábase o cartel das festas de Padrón, unha auténtica cento non sei cantas mils de persoas villeron, apuntou un dos comentarios era hola, soy de Granada
y voy a ir por primera vez a la Pascua de Padrón, del Padrón, dijo, pero bueno, Sí, bueno. de Granada. Sí, Cuidado. sí, ao final esto... Que de Vigo sí, de Coruña sí, Sí, de claro. Santiago sí, de Rianxo Pero sí, de de toda Boiro. España. Vaya a ver xente de Granada aquí. Graciñas, concelleiro. Grazas. A vos. Pois nada, alto no camiño, Sara Garea, nada, temos xa o seguinte convidado, polo tanto, uns consellos publicitarios que os que fan que se manteñan esta emisora de radio, continuamos en breve.